Ben, imos dar comezo á sesión correspondente ao pleno ordinario de outubro. A aprobación das actas número 10 e 11. O primeiro é unha sesión ordinaria do 30 de setembro e o segundo é unha sesión extraordinaria celebrada o 5 de outubro. Como é costume, e ao seren gravadas as actuacións do pleno, quedaría incorporada tal cual. Votos a favor? Por unanimidade. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, referido á aprobación inicial da anulación parcial do SC1 2021 e do suplemento de crédito para os gastos de funcionamento da Escola Infantil de Rianxo liquidados polo Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e de Benestar. Ten a palabra o concelleiro de Facenda para falar deste suplemento de crédito. Bueno, o suplemento de crédito en sí o que supón é un axuste das previsións de crédito necesarias para atender unha terceira cota do convenio co Consorcio de Benestar que ten que ver ca escola infantil. Este ano, por razón de como se fixo o pago das cotas no ano 2020, hai unha cota máis, non? E que son, pon aí 41.000 euros. Bueno, ao redor de 41.000 euros. Ahora non lembro, pero é ao redor de 41.000. A ver, o consorcio estáse pagando 2 cotas anuais para colaborar cos gastos da escola infantil. Son 2 cotas, pero este ano, por atrasos que houve en 2020, tocaron 3 cotas. Para facer frente a esas 3 cotas, houve que facer unha modificación de crédito para contemplar eses 41.000 euros. Ao chegarnos a liquidación do consorcio, non son 41.000 o que hai que pagarlle, senón que son, teño aquí o dato, 30.035 euros. É dicir, cando o consorcio nos liquida, dinos, a terceira cota son 30.035 euros, co que se produce un aforro de 11.000 euros. Ca finalidade de que este aforro quede liberado para poder adicalo a outro gasto é para o que ven aquí ao pleno. O pleno ven ao obxecto de que eses 11.000 euros queden liberados e dispoñibles para a operación que imos facer no punto seguinte, que é a xeración de decreto para pago de facturas. Entón, é un aforro decreto porque o gasto é inferior por importe de 11.661 euros que a corporación ten que liberar para poder adicar neste caso a pago de facturas, non? A ver, este asunto explicámoslo na Comisión de Facenda, ten algúns matices técnicos, pero, bueno, basicamente é eso. Tiñamos que dedicar 41.000 euros á gardería, ao final son 30.000, co que se produce un aforro de 11.000. E, nada, o que se pide é que, efectivamente, ese aforro quede liberado para poder dedicalo a outros gastos. Basicamente, ese é o suplemento de crédito. Nada máis, moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Sí, nós tamén estamos de acordo e vimos votar a favor. Voceira do Partido Socialista. Boa noite a todos e a todas. Nós tamén vamos a votar a favor. E voceiro do Partido Popular. Ben, entendido o voto de todos na mesma dirección, vamos proceder xa a asinar. Eu só quería indicar, só por aclarar que sempre a confusión que ás veces a veciñanza e nós mesmos temos co do crédito, que non é que esteamos pedindo un crédito ou diminuindo un crédito anterior, senón que é, dentro da propia contabilidade do Concello, faise un resgardo de crédito, de diñeiro disponible para
pagar os gastos que nos corresponden da escola infantil. Como ian ser 40.000 na previsión inicial, que quedaría anulada con isto que imos votar agora, pasaría a votarse só o de 30.000 euros, co que se liberarían os 11.000 restantes para o que comentaba o voceiro de Facenda, pero que non é acudir a unha operación bancaria, senón que forma parte dentro da propia contabilidade municipal esa reserva de fondos para pagar a escola infantil. Visto o sentido dos votos dos voceiros, xa paso directamente a decir votos a favor desta proposta, quedaría por unanimidade. Pasamos ao punto 3, que sería tamén os gastos correspondentes á factura recibida de 2021, dictaminada na Comisión Informativa de Facenda do 22 do 10 do 2021. Un crédito extraordinario que leva como número o 3/2021, gastos correspondentes a facturas recibidas no 2021, sendo traballos, entendo, realizados con anterioridade. Cedolle a palabra ao voceiro de Facenda. Sí. Bueno, o obxectivo desta operación decreto é atender facturas que ahora mesmo non teñen consignación crediticia ou orzamentaria. Dentro destas facturas hai basicamente dous tipos. Hai unhas facturas que corresponden ao ano 2020, pero que entraron nesta anualidade. Si mirades as datas, algunhas entraron incluso no mes de maio. Quero dicir que son facturas que, que os proveedores entregaron en rexistro pois despois nesta anualidade, non? Entón, ese é un bloque de facturas, e ese bloque de facturas vai a cantidade de 56.000 euros. E despois hai dous bloques de facturas que corresponden a facturas deste ano, pero que non teñen consignación orzamentaria. Nesta hai dous tipos. Hai unhas que teñen todos os trámites e hai outras que non teñen todos os trámites, pero que esas facturas están, entón temos que atendelas, os trámites teñese que cumplir e o que temos é que pagalas. O obxectivo da operación de crédito é atender o pago a proveedores, non? Os gastos son diversos. De todas maneiras, hai moito gasto relacionado con obras. Moito. Non saca que haxa gasto diverso, hai distinto, pero na relación se mirades hai moito gasto relacionado con obras, pois con pequenas obras que houbo que facer, pequenos arranxos, en fin. Indo un pouco ao detalle, a operación decreto que se propón vai a cantidade de 93.243 euros, con 81. Como se financia esta operación decreto? Pois, hai un resto do remanente de tesourería para gastos xerais, en total 71.000 euros, entón, por unha parte, eses 71.000 euros adícanse a facturas, por outra parte, o que comentamos antes do aforro que se produce no convenio co consorcio, que son 11.000 euros, e por outra parte, a subvención que está acordada coa Asociación de Empresarios para a promoción comercial, empresarial, etc., esa subvención vaise facer en dúas anualidades. Vaise facer un tramo neste ano e outro tramo no ano que ven. Co cal, a previsión que había de 20.000 euros para este ano, deses 20.000 é necesario solo 10.000. Co cal van quedar 10.000 que non se van empregar. E o que se propón é que eses 10.000 se adiquen a pago a facturas. Co cal, a previsión total de ingresos que temos de remanente, de aforro de consorcio e da subvención da Asociación de Empresarios, o total é 93.495 euros. E eses 93.000 adícanse ao pago de facturas por un importe igual a 93.243 euros. O obxectivo da operación, lóxicamente, é o pago a proveedores. Por outra parte, mellorar o prazo
o prazo de pago, que xa se está mellorando, sensiblemente xa se está mellorando, pero o que se busque, bueno, pois normalizalo o máis posible e achegalo o máis posible a esa franxa dos 30 días, non? Ese outro objetivo. E nada, e tamén decir que observar que se ben son facturas algunhas de anos 2020 entraron neste ano e algunhas entraron non, digamos, a ver, algúns no mes de abril, no mes de maio, non estamos falando tamén de uns desfases de tempo, a ver, hai desfases de tempo, pero bueno, non estamos falando duns desfases de tempo enormes, lóxicamente hai e non deberá habelo, non, pero bueno. Entón, nada, en principio, eu creo que está bastante claro, 93.000 euros, expliquei os ingresos de onde proceden, os gastos a que se van a dedicar e un pouco os objetivos que se pretenden. Foi vista na Comisión de Facenda tamén, foi dictaminada favorablemente como o punto anterior, e nada, moitas gracias. Eu, como dixen xa moitas veces, cando vexo estas facturas a proveedores non vexo números, vexo caras, con o cual eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Sí, a ver, sí, nós tamén imos votar a favor, pese a que, como dixo o Conselleiro de Facenda, hai facturas que son do 2020 que entran no 2021. Pero tamén me preocupa porque hai facturas do 2020, pero de junio, de julio e de agosto do 20, que se entran no 21, sería saber cal é o motivo de por que entran tan tarde. Non sei se é porque algún defecto de forma teñen as facturas ou mellor entendo que o mellor o concelleiro desconoce, pero bueno, sí que me chama un pouco a atención que tarden esas facturas, que tarden tanto en entrar. Entendo que algún motivo terían o mellor para entrar no 21. Ainda así, entrando no 21, si hai nas de maio, hai nas de junio e de julio, pero tamén nas hai de enero. Entón, claro, pues, entendo que o Concello está facendo unha importante labor de tratar de reducir os plazos a proveedores, que sempre vai ser insuficiente, pero bueno, valorámoslo positivamente, imos votar a favor e contando con que vaya disminuindo ese plazo. Voceira do Partido Socialista. Nós tamén estamos de acordo en que se utilicen estes mecanismos para, bueno, facer ese encaixe de bolillos onde ves que esa partida ou que non a vas a usar como é nesa, pola parte do convenio do ARE, que se aproveite para facer gastos que apareceron ou son necesarios abordar este ejercicio. Vamos a votar a favor. Ben, voceiro do Partido Popular, a favor tamén. Ben, eu, polo miúdo non sei as razóns que hai ás veces en todas e cada unha das facturas. En moitos casos, efectivamente, hai erros na factura que obriga a refacelas. En moitos outros casos, tamén lle podo dicir que, efectivamente, nos rimos da propia empresa, ás veces está unha certa tardanza na colocación da factura, polas razóns que sexan, e que motivan iso. E tamén, evidentemente, indicar que, aínda que estas facturas son algunhas extemporáneas, ao longo deste ano realizouse moito pago de facturas do ano en vigor, é dicir, do ano en curso. Hai moita facturación xa aboada, por tanto, que haxa facturas que podan vir de xaneiro, febreiro, non quere dicir que esteamos desde aquelas en pagar, senón que ao longo de todo este ano foise pagando puntualmente moitas das facturas e algunhas outras, que son as que buscamos estes mecanismos para podelas aboar, pois son as que teñen ese retraso. Por tanto, visto tamén o avance de votación, votos a favor, quedaría aprobado por unanimidade tamén. Pasamos ao punto cuarto, que sería a modificación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre vehículos de tracción mecánica. Ten a palabra o voceiro de Facenda. Bueno, esta proposta que se trae está dentro do contexto da
actualización ou revisión fiscal cara ao ano 2022. Entón, é importante destacar que xunto co IBI, porque o IBI vai sofrir unha revalorización do que os valores catastrais, e esta o imposto de vehículos e o IBI son as únicas que se van tocar. A do IBI non porque a toque o Concello, sino porque efectivamente o catastro, a xerencia do catastro revaloriza eses valores. Por iniciativa do Concello é a única que se vai tocar ou actualizar ou como queiramos chamar. Eso quere dicir que a de auga vai seguir igual, a de saneamento vai seguir igual, a de liso vai seguir igual, e todas as outras figuras impositivas menores van seguir igual. É dicir, é a única na que se vai facer unha actualización. En que consiste a actualización? No IPC previsto. O IPC previsto para este ano, claro, non sabemos o que vai ser, pero andará ao redor do 4,5%, oscilará entre o 4, 4,5% e 5%. Entón, o que se propón é unha actualización semellante a esa, tendo en conta que este unha ordenanza que a última actualización que sufrí foi en 2019. É dicir, desde 2019 xa se acumula IPC, ou que queiramos chamar, que non se actualizou. Que significa a nivel individual, a nivel de vehículos, esta suba? Eu comentei un pouco na comisión. Nos vehículos máis pequeniños, nos de menos de 8 cabalos, significa menos d'€1 por vehículo. Eu teño aquí o dato de canto pagaban 17,84 euros, pasarán a pagar 18,79 euros. O sea, pagan menos d'€1 máis. Aqueles vehículos que estaban pagando 48,16 euros, que son entre 8 e 12 cabalos fiscais, incrementaríaselle en 2,5 euros. De 48 euros pasaría a 50 euros. E os vehículos ademais cabalase de máis de 12 cabalos que estaban pagando 101 euros pasarían a pagar 5 euros máis. A ver, efectivamente, todo é carto, pero estamos falando de subas que son prudentes e naquela escala de vehículos, digamos, máis modestos ou que son os máis de menos de 8 cabalos ou aqueles que están na franja de 8 ou 12, estamos falando de 1 ou 2 euros. Non estamos falando de cantidades enormes. Si ben somos conscientes de que é un incremento fiscal e nunha situación económicamente complicada, co cal temos que ser respetuosos e sensibles coa xente, pero ainda así non estamos falando de subas abusivas, de subas exageradas ou de subas tendo en conta ademais que aqueles outros impostos que son censais, é dicir, que afectan a toda a poboación, como é a auga, como é o liso, como é o saneamento, eso non se vai tocar, tendo en conta que o servizo, o gasto deste servizo si se vai incrementar, particularmente a auga, que ten moita dependencia da enerxía eléctrica, non? Que a auga e o liso, o sea, o servizo en sí que se vai incrementar. Pero, optamos que, por ser prudentes, e a figura fiscal que se propón actualizar. Por dar vos datos que eu dei na comisión, pero, quería lembrar, porque me parece importante situar un pouco a decisión, situala un pouco nos ámbitos da responsabilidade económica, non? Despois cada un pouco razonará como queira, pero a responsabilidade económica o que leve é que debemos equilibrar a previsión de gastos coa previsión de ingresos. A ver, na medida das posibilidades, sempre sendo prudentes e sempre sendo respetuosos cos veciños e coa situación económica que están a vivir.
E eu tiña os datos e bueno, é solo lembrarvos que o que é o gasto corriente, que o gasto corriente é sobre todo gasto de provisións, non? De provisións, insumos, etc. Ese gasto corriente que vai ao redor de 3 millóns de euros, solo o IPC, solo o incremento en IPC, si calculamos o IPC sobre un 4%, sendo prudentes, calculando sobre un 4%, o sea, solo o mantemento dese gasto corriente vai supoñer un incremento de 152.000 euros. O sea, simplemente dicindo, vamos a ver, hai un gasto corriente que vai sufrir un incremento por IPC. Canto é ese incremento? É dicir, o gasto do alumiado público, o gasto, bueno, todo este gasto que é gasto corriente, canto se vai incrementar coa actualización do IPC? Uns 150, poden chegar a 160, despois vai depender da propia realidade. Pero que cálculo temos que facer nós? Sobre 150.000 euros. Sobre 150.000 euros. Actualizacións salariais. As actualizacións salariais cunha previsión de estimacións que está facendo o goberno de un incremento do 2%, con esa estimación pois ando ao redor dos 61.000 euros aproximadamente. Pode ser un pouco máis, pode ser un pouco menos, pero estamos falando desas cantidades. E despois, este ano houbo a atención dos pasivos financeiros para 2022 vai andar ao redor dos 200.000 euros. Temos que ter en conta que en 2019 era cero, me parece, en 2020 foi bueno, non teño os datos exactos, pero estamos pasando de unha amortización moi baixa a casi 200.000 euros. E que se está amortizando aí? O Pazo de Riansiño, a adquisición do Pazo de Riansiño e o crédito do alumeado público. Claro, estamos falando dun incremento solo de gastos previsibles, ordinarios, etc., dun incremento duns máis de 300.000 euros, 360.000 euros. 360.000 euros, que supón o incremento dos vehículos, 25.000. O IBI, sobre 70.000. E despois vaise poñer en marcha o das terrazas, que son cantidades menores, pero esas cantidades das terrazas, etc., vai quedar neutralizado moi posiblemente pola anulación das plusvalías, que saliu agora, e as plusvalías, aquí oscilaba, dependía, pero en algún ano as plusvalías supuseron ao redor de 40.000 euros. Uns anos será 20, outros anos será menos. Pero, é unha cantidade significativa. Pois esa cantidade non a imos ter. Co cal que estamos falando dun incremento de 70, 80.000 euros de ingresos frente a 360 de gastos. Entón, estamos sendo exagerados ou non? Estamos sendo moi prudentes na previsión que se fai tanto nesta necesidade de incrementar os ingresos, que é evidente que hai esa necesidade, como na suba que se propón, que é modesta, que é prudente. E finalmente outra reflexión, e é dos concellos da comarca de Ribeira, de Boiro e da Póvoa, que son concellos equiparables ao noso, somos o que temos a menor carga fiscal por habitante. Eu dei os datos na comisión, teños aquí, son referidos a 2019, e o Consello de Contas en 2019 decíanos que a Póvoa tiña unha fiscalidade de 194 euros por habitante, Boiro 219 por habitante, Ribeira 182 por habitante e Rianxo 157. Entón, estamos nun contexto de prudencia e nós imos seguir apostando pola prudencia, pero apostar pola prudencia non pode levar á irresponsabilidade de dicir aquí hai un incremento de gastos e vos non facedes nada, davos igual.
O sea, nos optamos pola vía da responsabilidade, si ben sabemos que esta vía da responsabilidade, pois, efectivamente, vai ser criticada, vai ser obxecto bueno, en fin, do que é previsible que efectivamente, pois, mira, van subir este imposto, van subir, bueno, eu creo que aos nosos veciños, con moita responsabilidade, temos que explicarlle todo. Temos que ter en conta, ademais, que os concellos van ter que soportar moitas situacións de carencia, de necesidade, van ter que soportar nunha situación que previsiblemente a nivel económico pois vai ir mellorando, pero mellor pouquiño a pouco. Entón, todo o que servizos cara aos veciños vai ser necesario que o Concello teña solvencia económica. Entón, temos que ter en conta que comentou a alcaldía en reiteradas ocasións que, por exemplo, a atención dos centros educativos por afectación do COVID e polas decisións da Consellería de Educación incrementáronse dun ano para outro en 60.000 euros. 60.000 euros. É dicir, e ese é un gasto necesario que hai que atender. Eso non podemos decir, non o fago. Hai que facelo. Entón, nada, eu, non quero reiterarme. Estamos diante dunha proposta que no noso ver é responsable, que é prudente e respetuosa. Eu tamén quero desde aquí decir o meu respeto aos veciños, aos cidadáns que están contribuindo a que o Concello, que as súas aportacións poda facer as atencións, as obras, os servizos que o Concello pois vai dispensando, non? Nada máis, lamento terme estendido, nada máis, moitas gracias. Voceira de Cidadáns. Sube o pan, sube a luz, sube os combustibles, non se puxía o momento de subir este imposto, independentemente da cantidade se xa ínfima. Vostede puxo antes o exemplo de a fiscalización de varios concellos e dicir que estamos no top 5 de impostos de vehículos. Só non supera Poio, Ribeira e Noia, que é nada. Aí hai que compararse a Padrón, a Rodolosón, a Pobra, que pagan menos que nós. Entón, é un pouco toda a conta. Voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Bueno, como xa falamos na comisión, eu podo entender que a suba esta é pequena, relativamente pequena, pero creemos que é tremendamente injusta no aspecto de que no momento de canto peor o están pasando os veciños, hai que recordar que falábase na comisión que tamén veu subir a contribución, é dicir, que non é por parte do Concello, non discuto, pero veu subir a contribución un 8% máis. Esta suba, falaba antes de que só iban a ter esta suba o que é no imposto de rodamiento, non na auga, nin no lixo, pero bueno, sí que temos na auga, temos unha indemnización a Viacua por non actualizar as tarifas, nas cales se vai a indemnizar a Viacua con 7.000 euros. Hai que recordar que temos un estudio feito dunha consultora de remunicipalizar a auga que era rentable. Hai que recordar que a concesión da auga terminou en xuño de 2016. É dicir, se a mellor se traballara algo neso, pois agora estaríamos falando de que ao mellor esta suba pois non era tan grande. Despois tampouco non fan ningunha referencia a bonificacións nesta ordenanza de tratar de meter bonificacións ou gravar de alguna maneira coches eléctricos, coches con baixas emisións. Simplemente o único que se trata é de recaudar. E depois chamame un pouco a atención que sí que comparamos dicir, a carga fiscal por habitantes. Claro, é dicir, que os números están para retorcelos e elevalos á parte que nos interesa. É dicir, claro, se nos comparamos con Ribeira na carga fiscal, pero, claro, podemos utilizar Ribeira para outro tipo de comparativas donde estamos moi lonxe.
non nos comparamos a Padrón, non nos comparamos a Dodro, non nos comparamos a concellos que tamén están tan cerca, porque non interesa. Nós creemos que é moi injusta, non é o momento de aplicala, creo que se podría tirar por outro lado, é dicir, pero como non se aceptan as nosas propostas, depois recrimínasenos que votamos en contra. Nós creemos que hai outra maneira de abordar este tema, estaríamos encantados de darlle, de poñerlle parte da solución que nós vemos, pero claro, non se consulta ca oposición, están no seu dereito de facela, e nós, por suposto, que tamén atendendo aos veciños, tamén creemos que non seríamos responsables votando a favor desto. Por lo tanto, nós tamén ímos votar en contra. Ben, voceira do Partido Socialista. Nos entendendo que, bueno, se nos poñemos na posición da cidadanía, pois a nadie gusta que lle suban e que quere pagar canto menos mellor, sabendo que tamén os responsables neste momento o grupo de goberno que presenta esta proposta, pois tampouco lle gustaría ter que facelo, pero como xa falou o voceiro de Facenda, por responsabilidade, parecenos que é a única opción de, se temos aspiracións de manter o patrimonio local e seguir prestando os servicios públicos da mellor maneira máis digna posible, pois non queda outra. Vostede apunta aí unha maneira, pois eu creo que podemos estudiala, se realmente fora viable, pois como non, pero creo que temos que ser conscientes de que a través do que xuntemos os impostos de todos, pois trataremos de, tratar de todo o que contamos en Rianxo, primeiramente mantelo e disfrutar del, e os servicios da mellor maneira posible, facer ver que esta suba non só é para que repercuta na mellora viaria, senón que xa sabemos que os impostos non son como as taxas, que son para financiar un servicio en concreto e pagas que non os usa. Neste caso é para xuntar, para poder soster isto da mellor maneira posible. Nós vamos a votar a favor. Voceiro do Partido Popular. Nós, tal como dixemos na Comisión Informativa, tamén imos a votar en favor. A verdad que a comparativa con municipios colindantes non me parece moi apropiada, de feito porque Ribeira, como dixeron eles, Ribeira, Boiro, etc., a demanda que ten os vecinos completamente distinta, porque é moita máis población, moito máis rica do que, por exemplo, que ten moito máis comercio, moita máis industria. Por lo tanto, penso que sí que se necesita o Concello, se queres uns servicios hai que pagalos, sale en torno á población que ten Rianxo en torno a 2,2 euros, me parece que é por habitante, por veciño. Por lo tanto, non é unha tan desmesurada subida en este momento, en estes índices. Respecto ao que falamos, está falando o compañeiro Julio, tema dos vehículos de tracción eléctrica, respondo yo mismo que lle respondín outro día. Un vehículo de tracción eléctrica hoxe en día non pode ter calqueira. Un vehículo de tracción eléctrica está en torno a 40-50.000 euros. Entón, non é un exemplo tampouco moi comparativo para comparar ca subida de feito. Aquí moi pouca xente ten un vehículo desa categoría porque non hai tampouco beneficio ou nivel económico como para poder compralo. Ou polo menos entendo eu que non hai moitos que podan compralo. Algún haberá, pero entón, se hai que manter os servicios, hai que pagalos. En menos cuantía ou máis cuantía. Pero tamén quero dicir, apuntar, que tal como van as historias, xa o dixen outro día tamén, subida da agua, subida da electricidade, subida do gas, subida vai a computar subida do transporte, subida dos alimentos, subida de todo, e cuidado que estamos empezando. E a mellor esta pequena subida non vai a resultar en nada comparado co que vamos a ter que subir para poder manter os costos no futuro, co que vai a costar a vida dentro de pouco. Hai elementos tamén que hai que poñer sobre a mesa, por exemplo, no que é esta tasa de vehículos, tamén temos que lembrar que hai unha rebaixa ou gratuidade total para os vehículos de máis de 25 anos que se mantén, que ademais se está interpretando dunha maneira
bastante extensiva no Concello de Rianxo. Noutros lugares, a rebaixa de vehículos históricos realmente se aplica únicamente àqueles pouco menos que de museo ou de exposición, e aquí, sin embargo, sí que se está aplicando, porque non existe ese ánimo de recadación, se está estendendo a todos os vehículos que superan eses 25 anos, non? E xa se considera histórico, aínda que non vai a un museo ou estea como servizo das vivendas, non? A discusión dos vehículos eléctricos é unha discusión que neste momento se ten. Eu creo que non hai unanimidade incluso entre os grupos. Os vehículos eléctricos a día de hoxe, aínda que teñen e gozan dunha amplísima unha subvención importante por parte de outras administracións, a súa adquisición, a día de hoxe siguen sendo un pouco un artigo de certo poder adquisitivo. E para os que creemos que a recadación e os impostos teñen que ser progresivos, os que máis gañan que máis paguen e os que menos gañan que paguen menos, para acceder a un vehículo eléctrico aínda hai unha diferencia sustancial con diferencia dos outros cousos. Entón, poderíamos encontrarnos que financiamos ou eliminamos o imposto a vehículos eléctricos que costan 50 ou 60.000 euros e poñemos un imposto de vehículos aos que adquiren un coche de gasolina de 8, 9, 10.000 euros da cousa máis baixa. Entón, tamén ten o seu aquel. Eu quería mencionar tamén, nos últimos anos, nesa idea de non recaudar ou de baixar recaudación, fixemos frente a unha baixa xeneralizada do saneamento e lixo impulsada por Sogama. Se non me engano, un 10% foi o que se traduciu, é dicir, que os recibos de lixo baixaron un 10% polo compromiso que se adquireu con Sogama. Que se mantén, quer dicir que non se correxiu ou non hai ese ánimo de corrección e manténse nese 10%, aínda que no seu día fora discutida porque efectivamente baixou o precio igual do tratamento, pero outros costes relacionados coa xestión do lixo local non se rebaixaron, antes o contrario, aumentaron os prezos dos combustibles, aumentaron o prezo dos salarios da xente que fai a recollida viaria, aumentaron as prestacións nese sentido. E pagamos a Viacua non porque se queira pagar a Viacua, sino tamén por unha decisión de rebaixa de impostos. É dicir, ese pago que mencionaba a Viacua é porque se conxelou, non só se conxelou, sino de que conxelación ás veces úsase, pois non aumentamos máis que o IPC, pero é que aquí nin o contrario. Aquí nin ese IPC se aumentou. Aquí houve unha conxelación real. Se o ano 2020 se pagaba X, no ano 2021 págase X, non X máis o IPC. E de aí ven ese pago a Viacua, que efectivamente eu creo que haberá que abordar no seu día o tema da municipalización ou non. Xa dixen tamén algunha ocasión que hai elementos tamén ás veces que non se teñen en conta e que hai que sopesalos a hora de iniciar as municipalizacións, que é temas que están relacionados cos investimentos necesarios que en moitos casos algúns concellos valoran a hora de seguir na esfera da xestión privada, aínda que siguen en mans públicas, da xestión da auga e saneamento. O que se trae agora, eu entendo que é unha rebaixa prudente na onda do IPC e nun escenario tamén que efectivamente hai subidas, pero tamén hai elementos para pensar que se está tamén saindo un pouquichiño da crise. Hai uns momentos de expectativa tamén laboral importante, de subida do índice de ocupados. Hoxe saía mesmo na prensa que estamos no índice de maior ocupación, quer dicir que tamén hai que pensar que a máquina hai que ila movendo e non é o mesmo escenario do primeiro ano da COVID, do segundo ou do terceiro. E hai que, efectivamente, seguir impulsando determinadas actuacións e o Concello, desde logo, se non hai ingresos, grípase, e párase,
e despois vemos que efectivamente aparecen propostas no Concello de subvencionar tal, subvencionar cual, subvencionar o outro, subvencionar o aquel, pero nunca aparece reflexada de onde vamos sacar os ingresos. Entón, pois dos ingresos sácase, efectivamente, tendo unha xestión dos recursos pois eficaz, como é no caso este da taxa e dos impostos que se traen a aprobación e que neste caso eu insisto e remato coas palabras que decía o voceiro de Facenda, que sinalaba unha aposta prudente pola subida, moi prudente, pensando efectivamente no propio poder adquisitivo do Concello. Comentábamos tamén que efectivamente pois non hai que comparar en ocasións aos concellos limítrofes, pero non hai que comparar, se nos di que non comparemos nos ingresos, na política fiscal, pois tampouco traíamos ás veces a colación as comparacións noutros servizos. Hai outros concellos que teñen unhas capacidades que nós non temos, ni nos podemos parecer pois aos que teñen grande capital nin para o bo nin para o malo. Efectivamente, seguir o noso propio camiño, pero si é un indicativo que efectivamente a carga fiscal do Concello é moi prudente, está moi por debaixo dos concellos de aquí e non está no top de nada. Nós estamos nunha banda, desde logo sempre, moi prudente no que son as subidas e a xestión dos recursos. E iso é así. Ben, vamos proceder á votación. Votos en contra. Abstencións. Hai... Toma nota unha abstención do Partido Popular. Votos a favor, cos votos a favor, sí. A favor dos restantes. Vale. Ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é unha proposta do Concello para apoiar que se dedique o Día das Letras Galegas ao poeta, ensaísta e xornés Faustino Rei Romero. A proposta está aí, non se levou á comisión, pero, unha proposta que redunda nalgúna actuación que se ten feito ao longo destes anos e propostas tamén para que a figura de Faustino Rei Romero sexa impulsada para ter ese agasallo, ese galardón fundamental que é a declaración como Día das Letras Galegas. Este ano 2021, coincide o centenario do seu nacemento, 50 anos da súa morte. Ao longo destes anos, xa cando se celebraba os 90 anos da súa morte en Buenos Aires, perdón? Non, este é unha proposta de alcaldía, non ten urxencia igual que as mocións. Un pouco o que estaba explicando, que ao producirse o seu pasamento en Buenos Aires, cando se producían os 90 anos, era obxeto de varias homenaxes en Tui, mesmo no propio Concello de Rianxo. No ano 2013 editábamos no Concello a súa obra completa, sacábamos unha reedición xunto á Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, Concello de Tomiño, Concello de Catoira, Concello de Rianxo. Apoiábamos tamén desde o Concello a edición da biografía de Edicións Xerais de Xosé Ricardo Losada, un evanxeo bufo sobre Faustino Rei Romero. En este ano, ano do homenaxe, traemos tamén unha celebración que se está facendo de un obradoiro de gravado que vai derivar na publicación da súa obra máis emblemática, que é unha escolanía de merlos, que irá acompañada dos traballos de gravado que se están facendo no taller, nunha edición, non vou dicir de luxo, de luxo no sentido se denomina así moitas veces, porque é unha edición de calidade que pretendemos tamén sirva de lanzadeira para impulsar a súa figura e que sexa tida en conta para este galardón. Evidentemente, para nós é importante Faustino Rei Romero, é o
con independencia de que teña ou non ese recoñecemento, pero sí que creemos que é necesario seguir traballando en prol diso. Os acordos buscan facer chegar a Real Academia Galega o acordo a poder ser por unanimidade para dedicar o Día das Letras ao poeta, ensaísta Faustino Rey Romero. Sinala tamén a vontade de continuar a promover actividades, estudos, investigacións e colaboracións, caso do que acabo de mencionar, ese obradoiro de grabado e reedición da Escolanía de Melros con eses grabados. E, por último, tamén unha chamada á complicidade de toda a sociedade civil de Rianxo e tamén dos lugares polos que pasou, Tui, Tomiño, Catoira, entre outros, para que se sumen a esta proposta e buscar a súa complicidade para que tamén remitan a Real Academia ese apoio explícito a este galardón. Adolfo, unha vez dada conta da moción, a cuestión non é que sexa unha moción de urxencia, senón que estabas en ditame de comisión informativa. Temos que ratificar igual a inclusión. Entendo que fixetes unha exposición para poder dar conta, independentemente do debate que se queira facer, pero necesita ratificación, non está mal que se fixera a exposición, porque como non houve comisión informativa non se tiña coñecemento dela, pero é necesaria a ratificación da inclusión no orde do día, porque estás en ditame de comisión informativa. Foi incluído igual que as anteriores, pero non tiña ditame, a diferencia das anteriores, da comisión informativa. Pero en todo caso non de urxencia, sino de ditame pola falta de... para a súa inclusión no orde do día. Non hai urxencia porque están todas incluídas, foron todas incluídas no orde do día. A cuestión, non hai ninguna fora da orde do día. Que os saiba, aparecen todas na orde do día, por lo tanto, que se les chama moción do Grupo Municipal Popular, non foron posteriores á inclusión na orde do día. Pero a cuestión é que non ten ditame. Por eso pasamos logo a votar a súa inclusión na orde do día. Non, que non ten ditame de comisión informativa. E entón, que é o que votamos? Votamos que esa inclusión na orde do día realizouse sen ditame de comisión informativa. Mais ou menos o mesmo, pero é porque non tiña ditame de comisión informativa. Todos os asuntos do pleno teñen que ter ditame previo de comisión informativa, como foron, por exemplo, as anteriores. É a diferencia que ten esta coas anteriores. Bueno, pois entón pasámoslo a votar. Votos en contra, abstencións, votos a favor, quedaría incluído por unanimidade. E agora pasamos a falar desde cada grupo. Cidadáns ten a palabra. Gracias. Sí, nós tamén vamos votar a favor. De feito, bueno, creo que xa era ojalá de declaren o Día das Letras Galegas. Eu creo recordar que creo que Rianxo en Común xa trouxo unha moción no pasado sobre este mesmo tema. Creo que foi aprobada. De todas maneiras, nós imos votar a favor. Ben, voceira do PSOE. Nos tamén vamos a apoiar, por suposto, a proposta, porque nos parece que ten suficientes méritos para poder ser tamén un persoeiro que se recoñecido un ano no Día das Letras Galegas, xa que pasaron xa 10 anos desde o último pronunciamento do Pleno pedindo isto, pois esperamos que en próximos anos, xa que non pode ser no próximo, pois que o suban para arriba e o teñan en conta inminente nos próximos anos seguintes. Nada máis. Voceiro do Partido Popular. Ben, visto o sentido, voceiro do BNG. Ben, pois votos a favor, quedaría por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 6, que é dación de conta das resolucións da Alcaldía ata da Xunta de Goberno. As resolucións da Alcaldía desde o 1 do 9 ao 30 do 9 son do 730 ao 821 que se trasladan aos membros do Pleno coa convocatoria desta sesión.
E tamén se dan acta número 16 e 17, actas da sesión extraordinaria da Xunta de Goberno do día 3 e do 23 do 9. Pasamos agora ao apartado das mocións. Vamos entón votar como non tuveron o ditame premio, están incluídas, vamos pasar logo a votar a inclusión no orden do día da moción que ten que ver coa mellora da atención no Centro de Saúde de Rianxo. Defendemos un pouco a urxencia e despois seguimos. Creo que máis nos tempos que corren. Por iso traemos esta moción para que se debata no pleno. Votos a favor da urxencia. Sí, unanimidade. Sí? Sí. Ten o brazo ali detrás da... Pois adiante, defendemos un pouco a cousa. Dicía que defender a sanidade pública galega é necesario e máis nos tempos que corren. Mais para Rianxo en Común defender a sanidade non só é facer fronte aos ataques que a miúdo se lanzan desde San Caetano, que tamén, senón que tamén é demandar que se fortaleza, que os profesionais que nela traballan o fagan nunhas condicións laborais cada vez mellores, e que os servicios que se prestan cada vez abranguen a un maior número de colectivos e a un abano de especialidades tamén crecendo. Neste senso, e tendo en conta que segundo os datos do Instituto Galego de Estadística, do total das 4.271 persoas que no noso concello están afiliadas á Seguridade Social, 546 traballan no sector primario, fundamentalmente na pesca e no marisqueo. Pensamos que nun municipio como o noso é necesario contar unha unidade de fisioterapia no centro de saúde. A día de hoxe, este tipo de atención só se pode recibir en clínicas privadas, falo do Concello de Rianxo, en clínicas privadas, que cobran por consulta, polo que haberá quen poida acudir e haberá quen non. Haberá quen poida, pero coa regularidade que a súa doenza exixire. Por todo o anterior, o Grupo Municipal traemos os seguintes acordos. Instar aos Sergas a que cesen os ataques contra a sanidade pública e nomeadamente contra o Centro de Saúde de Rianxo. E instar aos Sergas a que abran no Centro de Saúde de Rianxo unha unidade de fisioterapia. Dicir tamén que estas unidades hainas en concellos limítrofes. É dicir, falo de Boiro, falo de Padrón, falo de Muros, pero, bueno, recentemente, se non se abreu, non lle debe de faltar moito a un centro de saúde de Tenorio aí en Cerdedo Cotobade, que ten unha extensión dentro do centro, van a habilitar uns 100 metros cuadrados. Cerdedo Cotobade é un destes concellos que se uniron e que dispón de, creo que son en torno a 6.000 habitantes ahora mismo. É dicir, eu creo que non podemos deixar pasar que ver como os concellos veciños vanse nutrindo deste todo tipo de servicios que teñen, fálase de centros de día, fálase de residencias, é dicir, e Rianxo vai se quedando atrás. Por lo tanto, creemos que é urgente exixirlo aos Sergas. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra a voceira de Ciudadanos. O concelleiro instar aos Sergas a que cesen os ataques contra a sanidade pública e nomeadamente contra o Centro de Saúde de Rianxo. E que fai o Grupo Rianxo en Común máis que atacar o Centro de Saúde de Rianxo cas súas concentracións? Saben vostedes que nesas concentracións non son silenciosas? Sabe vostede que é estar con un ataque de migrañas esperando que atenda o médico de urgencias e escoitar un chuchuchu da xente que está por detrás? Que ningún médico quer venir para aquí por eso, porque somos paganos de primeira parte. Despois falo tamén que a fisioterapia. Eu non sei se sabe que a fisioterapia entra a cada 4 cousas. Dá igual que veña para Rianxo, que non vai a ser, porque a vostede se ve ao trato que van a atender igual. Penso que ao mellor despois podería pedir un oftalmólogo que sí que
Voceira do PSOE. Nós, por suposto, estamos de acordo en que temos que defender a sanidade pública e a atención primaria, porque nos parece que o primeiro contacto é que debería de servir para facer a clasificación, atendernos ben ou mandarnos a onde non necesitemos. Estamos de acordo tamén que todos os servicios que sexan bons, pero entendo que temos que loitar porque esa atención primaria, que as súas especialidades que ten que ter, que sean polos usuarios e polos traballadores e traballadoras que prestan o servicio no centro de saúde. Entonces, nos vamos a apoiar, pero gustaríanos que fixéramos máis fincapé no que realmente queremos que o pediatra sexa capaz de atender ben todo o cupo que lle corresponde, que, a matrona teña tamén o seu horario e atención ás mulleres e a quen o necesite, porque tamén presta unha atención importante, e os médicos de atención primaria, sexa de tarde ou de mañán, tamén podamos ter unha consulta, xa non digo ao día seguinte do que a pedimos, pero, nos días normales, non unha semana ou máis. Entonces, dende o noso grupo pedimos que xa non decimos ataque, decimos que intenten completar cos persoal ou co que sexa necesario para que os usuarios de Rianxo estemos ben atendidos e podamos atendernos nas nosas doenzas diarias. Esperemos sin moita importancia, sin ter que ir aos especialistas, nada máis. Voceiro do Partido Popular. Eu quedo alucinando moitas veces polo que escoito. Sinceramente non vexo lógica ninguna que está explicando a voceira do PSOE. Primeiro porque, según as últimas noticias, Rianxo, xunto con Pobra, é o primeiro municipio que hai de centro de saúdes que ten aportación, que ten atención directamente ao 80%, máis do 80% da población. Primeiro. Segundo, a Comadrona ten atención ao público 3 días de mañán e 2 de tarde. En tempo completo. Tempo completo. A pediatra, evidentemente, se usted pode encontrar algún pediatra titulado que poda vir para aquí, ou para Noia, ou para Muros, ou para tal, o que quere vir, sin problema. Seguro que se lle aporta automáticamente no mesmo minuto, no primeiro minuto, a aportación un contrato xa automáticamente. Non hai pediatras. Non é xa que non haya médicos, é que non hai pediatras. Os pediatras que están atendendo son xente, a maior parte deles, que ten unha titulación de puericultura. Por lo tanto, non se vai a buscar cousas debaixo das pedras cando non as hai. A atención que damos os médicos a xente, dentro do que podemos, damos a mellor atención posible. E tempo completo tamén. Non andamos por aí rascando a barriga. Evidentemente, se me estás tocando, eu toco tamén. Entonces, é normal. Respecto a petición de Rianxo en Común de fisioterapia, mire, as cifras reales, se vou a explicar ahora mismo, están aquí. O ano pasado, o ano completo, atenderonse 36 personas de Rianxo, 36. É dicir, que sale unha media de 3 por mes. Se usted é capaz de buscar un presuposto que poda manter un centro de rehabilitación aquí en Rianxo, ou donde vostede queira, atendendo 3 persoas ao mes, e pagando fisioterapeuta, pagando auxiliar, e pagando outra segunda auxiliar, entonces, de acordo. Pero non vamos a buscar costos que están supeditados a unha demanda que non ten lógica ninguna. Se a mí me digo que aquí en Rianxo hai unha demanda, son cifras reales. Vale? Se estamos buscando que aquí haya unha población que se atendía por fisioterapia, unha media de 30 a 40 personas por mes, sin problema ningún tamén. Pero tamén hai que valorar outra cousa maiores, que entonces que a xente que ten aquí os centros de rehabilitación particulares e que hai algunha xente que pode pagar outros que non, pois acabarán pechando, con lo cual máis postos de traballo ao carallo 29. Nos, en principio, vamos a externos porque tócanos, non somos adecuados. Voceiro do BNG. Nos, somos respetuosos e comprensivos ca proposta que se fai, ca demanda que se fai desde Rianxo en Común. Tamén, desde logo, somos respetuosos cos datos que nos dá a
o portavoz do Partido Popular, que ten coñecemento da situación do centro de saúde de Rianxo. Nos entendemos que efectivamente o centro de saúde necesita melloras, sobre todo en dotación de persoal. O entendemos nós, polo que, polos datos que se nos están dando do que é os prazos para recibir visita, en fin, parécenos que hai que reforzar o centro en persoal, e entón eu creo que esa é unha demanda que aquí na moción debía estar. Aquí na moción non se inclúe nada a respecto da dotación de persoal necesario para poder atender con fluidez e con coaxilidade suficiente as demandas da xente. Non, eu creo que este punto debía incluirse. Por outra parte, a respecto das especialidades, eu creo que a solicitude debía ser xenérica, non centrada nunha determinada especialidade, senón xenéricamente pedir aos sergas que se melloren as especialidades que sexa convinte e necesario. Efectivamente, nomeou a portavoz de Cidadáns o servicio de oftalmoloxía. Pois habría que valorar se ese servicio tamén é necesario. Eu creo que a demanda concreta de fisioterapia, pois eu transformaría nunha demanda de as especialidades que sexa necesario, o que se estime necesario, despois de ver tamén as necesidades que tamén nos ilustra e nos di o portavoz do Partido Popular, que ten coñecemento da situación. Eu creo que tamén eses datos tamén son importantes. Por outra parte, eu creo tamén que se fixo xa noutras ocasións, pero eu creo que tamén na situación particular de Rianxo, eu creo que hai que valorar o esforzo que está facendo o persoal, non? E independentemente de que teñamos que demandar aos sergas melloras, tamén temos que recoñecer e valorar o esforzo que están facendo os profesionais do centro de saúde, pois intentando, cos medios que teñen, pois atender as citas que piden. O dato que nos está dando de que a maioría ou hasta 80% das citas xa son presenciais, eu creo que tamén ese é un dato meritorio, e penso que é un dato que se debe sobre todo ao propio persoal, non? Que vai tomando esas decisións, entendo eu. Se noutros centros non se fai así, a decisión supoño que ven dos propios profesionais. Entón, eu, no que é a moción, o que é o das especialidades, eu poñería o xenérico, non centraría nunha especialidade concreta. Entón, eu sugeriría que se transformara a redacción nese sentido, que se incluíra a atender as necesidades de persoal que poda haber, esas necesidades que fan que o mellor a atención pois non se pode facer dun día para outro, en fin, esas necesidades de persoal, e eu creo que tamén é xusto pois incluir unha referencia ao recoñecemento do esforzo que están facendo os profesionais de sanidade do noso concello, non? Con estas observacións, si son admitidas, pois a nos pareceríanos ben, non? Que se admitiran e que foran consideradas polos redactores da moción. Si ben valoramos tanto a preocupación de quen fai a proposta, como tamén os datos que nos está dando o portavoz do Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. Ben, antes de darlle a palabra ao voceiro, sí que quería suliñar unha cousa que non escoitei por parte de ningún dos voceiros un reproche ningún aos profesionais que están atendendo no centro de saúde. É dicir, que non houbo esa... E se ninguén, nin na moción siquera, nin na intervención posterior do Partido Socialista ia no sentido de deixar de valorar a profesionalidade dos traballadores. Antes ben, refírense a outras circunstancias externas que, en moitos casos, son as que levan a esas deficiencias na atención que hai, non? Entón, antes de seguir intervindo, creo que hai unha petición por parte do voceiro do BNG de modificación nun sentido
no punto 2 sería instar aos Sergas a que abra no Centro de Saúde de Rianxo novas especialidades e atencións que melloren a atención sanitaria da veciñanza. E logo a inclusión dun terceiro punto que sería instar a que se cubran as baixas e ausencias dos profesionais dunha maneira máis rápida, en especial nos turnos de tarde, onde as urxencias implican ás veces o cese de atención no propio centro. E agora... Gracias. No tema do punto 2 non temos inconvinte en incluir, non en retirar de fisioterapia, senón en incluir as outras. Non temos inconvinte. Oftalmología, non temos inconvinte. E non temos inconvinte, pero non retirando o de fisioterapia. E tampouco temos inconvinte en añadir un terceiro punto, donde de instar en que se repoño o cadro de persoal. Pero non podo deixar pasar tamén, sin facer referencia á mención da voceira de Ciudadanos, achacándolle a culpa ás manifestacións que fai Rianxo en común diante do centro de saúde, por que lle molesta a xente que esa mesma xente non ten médico para que o atenda. Debería estar de molestarlle que non se cubran as plazas, non as manifestacións da xente, pero bueno. E nos achaca que non se fala de que pidamos unha unidade de fisioterapia e non de oftalmoloxía. Non temos inconvinte en que traia unha proposta aquí ao pleno e a debatimos e a apoiaremos, ademais. Tamén agradecerlle ao alcalde que faga referencia, porque nós nunca nos queixamos da atención que se recibe no centro de saúde. Nunca. Sí que nos queixamos de que os Sergas non cubra as plazas e anulando, sobre todo ahora que pasou o verán, nos turnos de tarde, anulando a mesma xente hasta 2 semanas as citas por falta de médicos. É moi recorrente que o voceiro do Partido Popular sempre di falta de médicos, non hai médicos, e agora fixo mención que se non hai pediatras, que se hai ten contrato. Eu entendo que os datos que manejan eles ao mellor serán mellores que os meus, pero tamén cando vexo notas de prensa, neste caso, do Dr. Manuel Rodríguez Piñeiro, que pos que non sabíamos quen era, é un médico que é o vicepresidente do Colexio Oficial de Médicos de Pontevedra, e di nunha nota de prensa recentemente, o 11 de agosto de 2021, di, e leo textualmente: en Galicia non hai máis médicos para contratar porque las condiciones laborales que ofrece la Xunta son precarias e inestables. Entonces, si di isto o vicepresidente do Colegio de Médicos, entendo que, será un home respetado e terá datos. Entonces, ao mellor aí teñen un pouco de problema porque non hai médicos. É dicir, a cuestión non é non hai médicos, é dicir, se ao mellor se modifican estas cousas, habría máis médicos. Simplemente era puntualizar eso e o dito, sí que estamos de acordo en añadir o terceiro punto e no segundo non suprimir o de fisioterapia e añadindo os outros. Non teríamos inconvinte. Moitas gracias. Dou lectura solamente para deixar constancia de como queda redactado o acordo antes de someter a votación. A primeira parte sería instar aos Sergas a que cesen os ataques contra a saúde pública, nomeadamente contra o Centro de Saúde de Santiago. Perdón, de Rianxo. Instar aos Sergas a que abran no Centro de Saúde de Rianxo unha unidade de fisioterapia e novas especialidades e atencións que melloren a atención sanitaria da veciñanza. E terceiro punto, instar a que se cubran as baixas de profesionais dunha maneira máis rápida, en especial os turnos de tarde, onde as urxencias implican ás veces o cese de atención no centro. Pode someter esta votación? Ben, votos... Sí. Sempre ten unha aclaración. Dr. Manuel Rodríguez Piñeiro. Manuel Rodríguez Piñeiro, sí. Vicepresidente do Colexio de
Entón, se para él tan mal estamos pagados, según él como está traballando aquí. Hostia, é que entón que non me explico. Se tan mal estamos cobrando, home, que de feito todo o mundo quere cobrar máis, pero parece mentira que unha persona supostamente desa categoría diga que aquí a xente está moi mal pagada e, sin embargo, sigue traballando aquí. Julio, que che dixo sabe, verdad, está descrispando a todo o mundo. Está descrispando a todo o mundo, está descrispando o gobierno de Rianxo, está descrispando o comercio, está descrispando o centro de salud, está descrispando todo. E xa non me colle máis na boca, que non me colle máis. Eu como profesional sanitario non me sinto atacado por a Xunta nin por nadie. Me entendes? Non. Eu veño de facer horas 7 días, facendo 100 horas de traballo, porque non hai xente titulada para entrar a facer o meu traballo. 100 horas de traballo, entendes? Iso que hai, estamos todos moi queimados. Si tan queimados estaríamos todos manifestando na calle. Sabes que estamos facendo? Traballando nas ambulancias, traballando nos centros de salud, traballando nos hospitales, traballando nos hospitales. Mariano, ben, eu creo que... Xa está ben. De acordo. Está ben, con iso. Veña, xa quedou clara e volvo a repetir, hai unha completa solidaridade cos traballadores de todo tipo do centro de saúde, que non vai con eles nin contra eles a moción, que vai en prol do outro tipo de melloras. Expreso tamén un pouco a solidaridade que se dixo cos profesionais, que calqueira dos reproches que poidan vir ou dos contidos das mocións que estén aquí, ao contrario, van na medida de apoiar o traballo que se fai e os esforzos que se fan ás veces efectivamente de continuidade e prolongación das súas xornadas, cambios a quendas de tarde para poder atender os turnos. Esa é a vontade. Isto non quita para que busquemos ser críticos ou busque este tipo de mocións chamar a conciencia para máis medios ou que busquen máis recursos para a sanidade pública. Eu creo que non vai por aí e que non se sinta ningún profesional atacado, ao contrario, buscando precisamente ese apoio. E así se deben entender este tipo de mocións. Ben, votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pasamos á seguinte moción. Teño, vamos a ver se vou por orden. De rehabilitación do Pazo de Martelo. Vamos votar primeiro a urxencia e despois pasamos a debatila. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Traemos a moción esta sobre o Pazo de Martelo, porque creemos que está nun estado bastante deteriorado e creemos que ao mellor por este lado creemos que se pode actuarse en el. Ben, votos a favor da urxencia. Adiante. Adelina, tamén. Sí. Ben, pasamos logo a... Gracias. O Pazo de Martelo actualmente é sede da Biblioteca Municipal de Rianxo, un dos bens de interese cultural que a día de hoxe temos no noso concello, xa que foi declarado Monumento Histórico Artístico no ano 1973. Naquela altura, o estado do inmoble era ruinoso, porén, gracias aos traballos de rehabilitación que seguiron a adquisición do ben por parte do Concello de Rianxo, o edificio chegou aos nosos días e puido ser empregado e desfrutado polo conxunto da cidadanía. Hoxe en día, o edificio presenta de novo un mal estado de conservación, particularmente na galería situada na súa fachada occidental, cara á rúa Paio Gómez Chariño, o cal supón, ademais, un perigo para os veciños e veciñas que transitan pola devandita rúa. En consecuencia, e dado que outras vías de financiamento exploradas no pasado non deron os resultados esperados, pensamos que debemos tomar cartas no asunto e comenzar a poñerlle fin ao cabalgante deterioro do inmoble, comenzando polas actuacións máis necesarias, para ir completando a súa rehabilitación. Sen dúbida, a oportunidade para comenzar a facelo son os fondos que anualmente lle aporta ao noso municipio a Diputación da Coruña, mediante o programa de investimentos denominado
Plan de Obras e Servicios. Por todo o anterior, o Grupo Municipal de Rianxo Común propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: valorar a realización dunha actuación de rehabilitación do Pazo de Martelo con cargo aos fondos do Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña correspondente ao ano 2022. Moitas gracias. Ben, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor porque é unha rehabilitación urgente, sobre todo o que é na parte da Galería, porque de feito eu en Bragos teño que seguir que hai alguna tábua solta que ao convir un día destes o vento que se mova que poida caer, e eu non sei que vou transitar, por iso para mí está a favor. Ben, voceira do Partido Socialista. Nós tamén somos coñecedores da urxencia que ten a cometer obras de rehabilitación nese edificio porque o necesita, pero creo que o que nos toca a Rianxo no plan de obras e servicios, incluso xa explicará a alcaldía, creo que non é posible dedicar casi a intervención que necesita ese edificio, pois é cuantiosa, casi levaría toda o que nos lle toca a Rianxo no pos. Entonces, eu creo que hai que seguir intentando este ano, esperemos que nos lo poderán conceder, seguir intentando conseguir a rehabilitación dese edificio por medio dun porcento cultural. Voceiro do Partido Popular. Eu, se non me acordo mal, unha cousa similar propuxemos fai 2 anos. Raquel, non falamos de fai 2 anos tamén do mesmo que propuxémoslo nós, e ti aduxiste que isto é un edificio que se mantén dentro do patrimonio nacional e que había que facer unha serie de intervencións a nivel do Ministerio, etcétera, etcétera, etcétera. E acórdome perfectamente porque máis dicíose que se en vez de invertir o diñeiro na Casa Museo de Manuel Antonio, se invertir aquí, pois acabamos antes. E o señor alcalde agarrou así. Bueno, se enfadou un pouco polo tema este. Pero, bueno, se estamos pendientes de que isto haya que facer uns trámites a nivel do Ministerio de Cultura, haberá que facelos primeiro. E mentre non se fagan eses trámites e o Ministerio de Cultura autorice ese tipo de obras, aquí non podemos facer nada. Nós imos abstenernos. Mentres non se aclare o tema este. Ben, nos, evidentemente, hai varias cousas. Hai unha parte que é a parte expositiva da moción, que non temos ningún inconveniente en apoiar, porque xa hai tempo que fixemos nosa esa necesidade de intervir no Pazo de Martelo. Non podemos apoiar o acordo porque existe unha imposibilidade legal de destinar o pos íntegro a esta actuación, pero é que é unha imposibilidade legal de agrupar os 630.000 euros que levaría o orzamento desta obra, a parte de que non sabemos a día de hoxe cal vai ser o pos, todos os plans anteriores impedían agrupar as cantidades, e iso foi consultado coa intervención municipal, e hai no propio texto do plan único menciona esa imposibilidade de agrupar obras. Non podemos dicir, bueno, pois o plan 1, plan 2, plan 3, en que se divide o plan único, agrupalos todos nunha obra. Non é posible. Outra cousa tamén que, efectivamente, tamén valoráramos se, efectivamente, ao final tamén estamos dispostos a non facer ningunha obra máis, nin de saneamento, nin de asfaltado, nin de rehabilitación de outras cousas, nin de nada máis para destinalo a isto. Pero que a día de hoxe esa discusión xa non a temos, porque é imposible aprobalo nestas circunstancias. E eu, como sale o tema, sí que quero comentar varias cousas. O Concello intentou 2 veces, como é un ben de interese cultural, presentamos ao que lle chaman o 1,5 cultural ata en 2 ocasións o proxecto. Se non recordo mal, ano 2017 e 2018. Quer dicir, levamos buscando fondos de maneira ininterrumpida desde que temos o proxecto de restauración que vai a 631.000 euros. Nesas 2 ordes do Ministerio, agora creo que naquele entón gobernaba Raxoi, sí que se rehabilitou un pazo en Sanxenxo, por exemplo, que non ten uso ainda a día de hoxe,
E a nós tamén pois, nos sorprendía. Bueno, por que vai para lá cando nós temos un edificio en uso con moitísimos usuarios, con moitísima, probablemente unha dos recintos bibliotecarios máis importantes do Barbanza en número de préstamos e en número de usuarios, e non conseguía esa subvención. Non? Volvímoslo a intentar, ou querémoslo volver a intentar, porque entendemos que a subvención dun medio cultural é a máis acaída para un proxecto destas características. Fixemos algunha corrección no proxecto para buscar que se acomode máis á orden. Que pasou no ano 2020? Por que non se presentou? Porque non houbo convocatoria dun medio cultural. Non se fixo. Esperamos que neste principios de ano sí que haxa unha nova convocatoria e que poidamos presentar o proxecto. Temos tamén idea de que polo anterior concesión de puntos estamos moi próximos a conseguir a puntuación necesaria para acadar a posibilidade de facelo. Non é a única opción que barallamos, que hai outra. Evidentemente, esta é unha vía de subvención, co que pois, o 70 e pico % viría desde esa subvención. Hai que ir a unha deste estilo porque outras subvencións non teñen este importe. Están aparecendo agora algunhas relacionadas coa rehabilitación enerxética de edificios públicos que estamos mirando se encaixa aí. O proxecto estamos a piques tamén de presentar o proxecto de execución en patrimonio, entre outras, para incluir esa galería, pero entendemos que, máis que o POS, que, como xa digo, é imposible votar a favor deste acordo de incluílo no plan de obras, porque non expresamente prohíbeo a redacción da propia orden que regula os plans. Non? Sí que estamos de acordo con que sexa unha prioridade, alégrame tamén que se sumen a prioridade todos os grupos, e xa digo, tan prioridade é que o presentamos hasta en 2 ocasións nese foro que é o un medio cultural que entendemos que é o máis acaído para abordar cunha subvención, cunha axuda externa o conxunto da actuación. Como decía antes, non será a única posibilidade que se pode explorar. Vamos valorar tamén que se presente si surxe a posibilidade dentro deste que mencionaba dos fondos Next Generation unha axuda a equipamentos públicos para a realización de actuacións de mellora de enerxía, da valorización enerxética do propio edificio. Está na recámara unha terceira saída que sería acudir a uns fondos que ten o Instituto Galego de Vivenda e Solo para a rehabilitación de edificios públicos, só que para min é un pouco algo que ten que quedar na recámara, pero non ten que ir en primeiro lugar, por canto non é unha subvención, sino que é un préstamo. Entón, buscaría primeiro a axuda do importe total, nunca é o importe total, xa digo que iría ao 75%, co que necesitaríamos fondos, 100 e pico mil euros, ter. O sea, que cando falamos ás veces de non apoiamos subidas de impostos, pois ás veces estamos tamén deixando fora posibilidades reais de que acudamos a subvencións cuantiosas, porque non podemos poñer moitas veces ese 20, 25, 30% que é necesario para facer actuacións. Non? En todo caso, nos vamos intentar que sexa a primeira opción o un medio cultural, que ten que sair a principios de ano a nova convocatoria. Creemos que hai correccións posibles de facelo. Barallamos unha segunda posibilidade que sería presentalo a unha línea de subvencións ao abeiro dos Next Generation de rehabilitación de equipamentos públicos para a súa mellora de súa eficiencia enerxética, entre os que encaixaría actuacións con este. E en terceiro e último lugar, se non foran estas dúas líneas de axuda exterior, sí que buscaremos que tamén en algún momento poidamos presentalo dentro desa línea de financiamento, xa digo, financiamento non subvención por parte da Xunta coa devolución a 8 anos da actuación correspondente. Non? Para iso tamén, evidentemente, hai que ter crédito para
Si pedimos 600.000 euros de préstamo, despois hai que ter tamén uns 60.000, 70.000 euros anuais para devolver ao longo de 10 anos, entre 8 e 10 anos, devolver esa subvención. Por lo tanto, ese é un pouco o panorama, pero sí que o acordo, tal como está, non é viable aprobalo. Entón, tampouco sei moi ben como facer, porque se se persiste no punto, pois non é posible votalo a favor, porque hai unha imposibilidade legal de facelo así. O sea, consultouse por si era posible, pero non é viable facelo dentro do plan de obras, que é o que expresa a propia moción, non? E este é un pouco iso. Entón, eu pediría que o acordo pois fose quedarse sin facer expresión aos fondos é dicir, valorar a realización dunha actuación de rehabilitación do Pazo de Martelo e acabar aí, e deixar que sexa a busca de fondos que acabo de expresar a que presida esta actuación. Entón, sí que podería votarse, e incluso favorablemente, porque tamén é a nosa preocupación. Pero non podemos aprobalo aí porque estaríamos indo contra o propio... Sería votar unha cousa que non é posible tomar en consideración en 2 meses que veñen os plans únicos, os plans de obras. Sí, bueno, de feito, non contábamos con que se destinase todo o importe do plan único, é dicir, entendíamos, poderíamos añadirlle unha parte do cargo. De todas maneiras, sí que xa fixo referencia ás demandas que se fixeron anteriormente do 1,5 cultural, e non foi posible. Esperamos, non temos inconveniente en modificar o punto, esperamos encontrar acollida antes de que o Concello teña que intervir no propio Pazo polo deterioro que ten, pola seguridade dos veciños. Mais que nada era por eso. Si legalmente non é posible destinar todo o importe do plan único, pois non temos inconveniente en retiralo e deixalo como dixo o alcalde. Que se proporía sería valorar a realización dunha actuación de rehabilitación do Pazo de Martelo. Hasta aí. Eu creo que sí. Sí. Eu creo que sí, porque é iso. Tiña que comentar tamén, que me esquecía, entre a argumentación que fixen, hai tamén consultouse tamén coa arquitecta redactora do plan a posibilidade de parcelar as actuacións. Dicir, bueno, pois agora cambio as xanelas, ou agora cambio a galería, ou agora cambio... Non é posible. A obra hai que ir a unha actuación integral, porque senón estaríamos a nacos. Retiramos a galería e que poñemos no medio, ou retiramos a cuberta sin os canelóns de tal, ou cambiamos os canelóns directamente. Quer dizer, a rehabilitación ou é completa ou non é. Ese é un pouco a cousa. Entón, hai que buscar aquelo que permita, aparte, pois, efectivamente, retirar algunha tella ou algunha táboa que se poida mirar. De feito, xa se retiraron algunhas para evitar a súa caída, e algún elemento que se poida facer de urxencia, pero o que é restaurar o Pazo hai que ir a unha rehabilitación completa que vale 631.000 euros, que é prácticamente todo un ano de pos, todo un ano de plan único. O sea, non poderíamos pedir absolutamente nada máis ao abeiro dese plan. Teríamos que destinalo a isto. Entón, antes de chegar a ese escenario, porque despois tamén van surxir moitas outras necesidades que tamén son necesaria atención, sería necesario pois tomalo así en consideración. Entón, bueno, que hai que valorar. Pero a actuación é completa. Ten que ser os 631.000 euros ou non meterse. Vale? Ese é un pouco o escenario que nos plantexan, e nós pensamos que antes de chegar efectivamente a destinar o plan único o que se pudera ou ir a outras vías, que é factible volvelo a presentar a un medio cultural na súa próxima aparición, ou unha segunda posibilidade a través deses fondos europeos que permitan actuar nese espazo. Xa está encargado, hai un plan básico, está encargado un plan de execución,
e está tamén a piques de entrar en patrimonio ese plan de execución para valorar a aprobación por parte de patrimonio da actuación que se plantexa no Pazo, non? Para ir adiantando tamén tempos. Ben, entón quedaría así con esa inclusión, anulación desa referencia ao plan de obras e servizos da Deputación da Coruña. Vale. Votos en contra, abstencións, votos a favor, quedaría aprobado. Pasamos ao seguinte, que é o agrupamento de parcelas rústicas mediante permutas entre particulares. Defende a urxencia. Sí, vale. Bueno, traemos a moción esta que é sobre o apoio ao agrupamento de parcelas rústicas mediante a permuta entre particulares. Creemos que é unha maneira ao mellor un pouco desconocida e creemos que é posible actuar sobre isto. Gracias. Aquí nós temos unha pequena unha reserva no sentido de que como ten a chega económica e non foi tratado, sí que pediríamos que quedara sobre a mesa, non imos apoiar a urxencia porque queremos que sexa debatido nunha comisión informativa previa que analice o importe económico que poida ter esta actuación e da pertinencia do financiamento tamén de agrupacións privadas que é un pouco que está esa axuda sobre a mesa. Entón non imos apoiar a urxencia, queremos que preferiríamos que se debatese nunha comisión con carácter previo. Entón, votámoslo, simplemente iríamos a votar. No, entonces, se hai un compromiso por parte do grupo de goberno de leválo a unha comisión para estudiala, non temos inconveniente en leválo a unha comisión e traíla próximamente. Entón, agradezo esa vontade que nós preferimos debatilo en comisión. Vale, entón, tomo nota porque seguramente sexa comisión de Facenda a que teña que intervir para estudar ese aspecto. Retírase por a súa parte, xa non facemos constar Sí, vale. Ben, a última moción, antes de pasar ao apartado robos e preguntas, hai unha moción do Grupo de Rianxo Común de apoio ao CRA de Rianxo, que creo que tamén había unha idea de retiralo. Retirala, sí. Sí. Entón, repartiuse os voceiros un posible cambio que non é sustituir a moción por unha declaración de apoio ao CRA de Rianxo. Se están ponendo moi difícil, non? Sí, bueno, estamos facendo. En todo caso, podemos explicar un pouco a moción, o que dá lugar á súa retirada, non que, bueno, a moción, de algún xeito, facía referencia a unha manifestación e a unha situación de retirada de profesorado que a Xunta de Galicia, a idea que temos a través do propio CRA, Inspección Educativa e Xefatura Territorial, manifestou que nos próximos días vai sacar unha resolución que anula a supresión de unidades no CRA. Por lo tanto, non habería lugar a ningún tipo de entre comillas, protesta pola nosa parte, por canto, de algún xeito, se evita esa situación que orixinaba a moción. Entón, ese é o motivo da retirada e o motivo desta declaración de apoio que íbamos someter a urxencia, basicamente, é dar o apoio á comunidade educativa, ás familias. Fago mención nese escrito, faise mención nese escrito a retirada por parte da Xunta desa decisións de modificacións das unidades do CRA de Rianxo e, polo tanto, manifestamos a nosa satisfacción, o apoio ás actuacións para mellorar a oferta educativa do CRA e identificándonos e comprometéndonos cos valores que encarna o CRA de Rianxo de proximidade ás familias e ás parroquias. Entón, esa é unha declaración que pretendíamos fose unánime, sustituindo a moción que se retira. Entón, vamos ratificar un pouco a urxencia da declaración de apoio ao CRA. Votos a favor?
por unanimidade. Non sei se que o pasei antes o texto, basicamente vai neses puntos. A vontade era un pouco que fose refrendada por unanimidade ese apoio ao propio colexio e explicitando que a situación cambiou nestes últimos días. Ben, entón, voceira de Cidadáns. Eu apoio totalmente esta declaración. Os nenos do rural teñen que ter as mesmas posibilidades que teñen os da vida. E despois hai que pensar que hoxe en día case todas as nais traballamos e dependemos moito, aquí no rural dependese moito dos avós, si sacan certas escolas do crack, pois saber que son as responsables para levar, que moitos levan os netos andando, e despois que faría? Entón eu voto a favor. Rianxo en común. Gracias. Nós tamén vamos a votar a favor. É certo que nestes días o escenario cambiou, polo tanto, daí a nosa retirada da moción. Creíamos que non se acollía ao estado real, contando con que sea certo, e por eso a retiramos e apoiamos esta declaración. Gracias. Voceira do Partido Socialista. Nós tamén, por suposto, apoiamos porque nos parece que fan unha labor moi importante estas escolas rurales, aparte de que, aínda que os nenos e nenas terían un centro de referencia ao que acudirían, pero pareceme que nestas primeiras etapas da vida eu creo que aproveitan máis, están máis integrados así nas escolas rurales hasta como agora, hasta segundo de primaria, esperando que isto teña continuidade como, dende que está o CRA de Rianxo en activo. Tendo en conta tamén, temos que recordar que o Concello de Rianxo fixe un esforzo moi importante en acondicionalas de xeito moi ben, entonces teremos que aproveitar ese centro educativo, nada máis. Partido Popular. Nós imos apoialo, xa dei ben claro que cando foi xa a primeira comunicación de que ia haber problemas no CRA, puxamos en comunicación con o jefe territorial de educación para apoiar que non se suprimira ningún tipo de posto de traballo aquí. De feito, o señor alcalde xa é consciente porque xa lle comunicaron tamén, e que realmente o que pasou foi que hubo un error no DOGA e que se iba a corrixir e que en ningún momento se iba a suprimir ningún tipo de... Se non comunicou cando foi da videoconferencia, se me acordo mal. Vale, pero sí, vimos a prova. Voceiro do BNG. Sí, bueno, o sentido da declaración son dous, non? Por unha parte, apoiar os esforzos todos que neste caso fixo toda a comunidade educativa do CRA para resolver este problema, que era un problema grave, importante, que supoñía a supresión de 3 postos de traballo e a supresión de 2 unidades. Entón, apoiar todos os esforzos que se fixeron dende o CRA de Rianxo, dende a AMPA, profesorado, equipo directivo, recoñecer tamén o acompañamento que fixo o Concello dende a alcaldía principalmente neste problema que estuvo pendente e no que se pudo estúvose apoiando, non? E por outra parte tamén recoñecer un pouco que as dinámicas de diálogo pois tamén valoralas, non? Neste caso hai unha dinámica de diálogo entre o centro, o Concello e a Consellería de Educación. A Consellería de Educación é receptiva a esta demanda que se fai. Eu creo que isto tamén o temos que saudar positivamente, non? Porque parece que en fin, que sempre temos que destacar os enfrontamentos. Eu creo que é moi de saudar que a Consellería de Educación efectivamente entenda que debe corrixir isto, e eu creo que valorar ese ánimo de diálogo eu creo que tamén é importante, non, por parte da Consellería de Educación. Entón, valorar por unha parte os esforzos da comunidade educativa e por outra parte tamén valorar a atitude da Consellería de Educación de atender esas demandas, non? E ese é o sentido que ten a declaración que se vos propón, ou que se vos propuso por parte da alcaldía. Sí.
De acordo, en todo caso, sí que antes de pasar a votación, que vai, polo que vexo, positiva, sí que reiterar de que o último párrafo é un compromiso ineludible sin fisuras co que significa o CRA, os seus valores e a defensa do traballo de proximidade e que sempre estaremos ao seu carón, porque en algún momento igual veñen outro tipo de decisións que implican decisións duras e que vamos estar como corporación defendendo este modelo educativo. Ben, votos a favor, que era por unanimidade. E hai unha última moción, que esta sí que é de urxencia, que non se presentou con carácter previo. Sí? Sí? Bueno, pois entón, nada, quedaría entón para a próxima, preséntase para o próximo pleno. O que o pedín, pero non me conto a ler, e por respeto aos grupos eu creo que deben vela, parece a min, e pido disculpas tamén porque eu dome conta que foi o que... De acordo, pois, nada, queda... Pero vexo que ten complexidade a súa redacción, eu creo que por respeto debemos antes dar tempo para que a podan ver. Por outra parte, ao ter aprobada a moción anterior, eu creo que... De acordo, pois, sí. Vale, non hai ningún aspecto dentro da moción que implique, por así decirlo, urxencia. Creín que facía un chamamento, en algún momento, a respaldar unha concentración de defensa da sanidade pública que vai haber a Xiña. Non o hai, nos acordos non nos vi. Dirixirse, instar, dirixirse, non había, hai unha referencia, pero non hai un que teña que ser antes dese día. Entón, nada, eu atendendo tamén a palabra do voceiro, vou na retirar. De acordo. Pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Poder mirar, parchear, non se arregla eso. E despois tamén, que xa viñeron varios veciños, non sei se saberlo esta semana, no Moroso, xusto unha pista que hai de frente ao colexio, que vai dar frente a Susán, hai un socavón, creo que é a mano esquerda. Ese socavón, a prevista, non parece nada, pero está como se fose algo ou algo que se meteu, está medio guapo un cacho de árbol. Se pode que miralo, porque pode correr o peligro da xente. E despois, unha pregunta, as luces da Ribeira, no xardín, para dentro, hai moitos días que están apagadas, e non é a primeira vez que pasa, que podía ser polas obras, pero isto xa pasou máis veces. Hai veces que está toda a semana apagada, e non se ve absolutamente nada. Sabes saber que pasa ali? Ben, Rianxo en común. Gracias. Vou cos un par de rogos. Fai agora un ano rogábamos no Concello que hai en Fincheira, aí á altura de, bueno, do que nós conocemos como o barrio do Chicle, hai falta de un punto de luz que xusto coincide encima do paso de peatóns, ou coincidiría en caso de que houbera. No seu día pedímolo que se puxese. Bueno, entendo que se contaba con que estarían ahora coa renovación de luminarias. Entendo que ao mellor ainda non chegaron aí, entonces rogábamos que se puxese a mellor brevidade posible. Despois tamén rogábamos que, de feito xo falei aí atrás, non sei se foi antes do verán ou así, que hai unha señal en Taragoña á altura do desvío que colle para o Meco, que é unha señal que está moi baixa, monta bastante encima da acera, obligando a xente a baixar a carretera, e rogábamos que se susanase eso, van sendo subindo a señal, ou, bueno, creemos que subindo a altura da señal sería suficiente. E despois, como preguntas, bueno, preguntaba a ver cando traeríamos cando tiña pensado traer o Concello o inventario de camiños,
e si retomábamos o tema do pexón, porque, bueno, digo retomábamos porque, bueno, últimamente parouse, ao mellor non é retomalo, ao mellor é continuar, refiérome, porque estivemos aí consultando varias veces, un par de veces no verán, e desde aquela parece que quedou aí, por eso digo retomalo, pero, bueno, non digo que o teñan parado, digo, si volvíamos a botar a andar outra vez ese tema. E nada máis, moitas gracias. Ben, Partido Popular. O menos como está ben, porque a cantidad de socavos que hai en todas as carreteras de accesos a determinadas casas por calquera parte do Concello, non estaría de máis que a Brigada de Obras, que a propia Brigada de Obras, que pasara alguna vez por algún sitio destes para rechear, que hai bastantes, o risco completo de que podan romper neumáticos, coches, accidentes, roturas de pernas, etc. Listo. Empezando por esta última do aviso, o mellor sempre é concretar o máis posible para actuacións urxentes. Sí que dentro deste apartado de obras estamos a piques de sacar varias licitacións de plan único, do POS, de mellora de viais. Temos ao menos dúas pendientes, como é a de Meiquiz Rial, outra actuación en Taragoña, na zona das Barreiras, Fachán. Recentemente o propio Concello acaba de facer unha actuación de urxencia tamén en Foxacos. Está animado a Brigada de Obras a nada que teñamos os recursos suficientes para facer ela mesma actuacións de mellora dos viais. Para iso fai falta, efectivamente, ese recursos económicos. O pexón, a idea é seguir traballando con el. Houve un pequeno parón, estivemos tamén traballando no verán. Saben que mes de agosto tivemos varias reunións e seguiremos facendo, a espera tamén de que poidamos traelo o máis asiña posible, como é un pouco a nosa vontade, despois desas reunións explicativas co conxunto dos voceiros. Co Inventario do Camiños tamén estamos preparando. A prioridade, desde logo, vai ser que primeiro, antes que nada, o documento que traíamos a este pleno sexa o do Plan Xeral. É dicir, que os esforzos xurídicos que lles vou pedir a xente, aos traballadores do Concello implicados en traer os asuntos do pleno, é centrarse no Plan Xeral en primeira instancia. Entón é o que quero que o máis asiña se faga. Digo porque teño que priorizalo diante do Inventario de Camiños. O Inventario de Camiños ten tamén o seu traballo administrativo para traelo coas alegacións. Está, pois prácticamente as alegacións estamos con 10 camiños, 12 dubidosos, non hai máis, pero conleva unha preparación plenaria que neste momento vai ir primeiro a aprobación plenaria do pexón. Por menos esa é a miña vontade, de que o máis asiña sometamos a votación no pleno o plan xeral para a súa remisión á Xunta. Tomo nota do sinal de Taragoña. Dese punto de luz non vai ser desta nova, do que foi a concesión non estaba incluído dentro das que se fixeron, por canto se fixeron o 60% dos cambios e queda un 40, un 35% de luces que cambiar. Estáse xa traballando nese 35-40 restante de proxecto para traelo e podelo presentar aos mesmos fondos IDAE. Desta vez veñen tamén, hai algunha subvención tamén, como mencionaba antes, do Next Generation para o cambio de luminarias e a rehabilitación enerxética tanto de edificios como de instalacións interiores e exteriores dos concellos, e estamos xa elaborando un proxecto para poder presentalo ao IDAE. Tamén un proxecto que é o mismo que falábamos antes, conleva un importante tamén achega municipal ao proxecto, aínda que ten tamén unha importante achega exterior. Pero non quita
que haxa unha importante achega, que o Concello ao final teña que dispoñer duns fondos importantes para poder pagar a parte correspondente, e que parece que ás veces o 20% non é moito, o 20% dun millón, ou 20% de 700.000 euros, pois son entre 200 e 150.000 ou 130.000 euros. Non? Son cantidades importantes que implican priorizar, implican non anular outras actuacións, implica poñer unhas antes que outras. Non? As luces da Ribeira entendo que están, sí que nos dixeron que estaban en funcionamento. Eu le mandei varias veces á empresa. Creo que o problema efectivamente foi un corte que a empresa Proyecon realizou do tendido e que non avisou ao Concello de que se producira ese corte. Entón motivou que estuvera varios días. Tamén ofrecemos a tantos voceiros da oposición como os propios veciños que nos avisen o máis rápido posible, que non esperen unha semana a estar sin luz, sino que no primeiro momento que detecten a falta de luz, que se poñen en contacto connosco, porque efectivamente aquí tardou a concesión en apenas 1 hora, 2 horas en achegarse ao lugar e descubrir de que estaban parcialmente cortados os cables por parte da empresa, non? E que o fagan. Non? Tomo nota tamén do de Fonte Susán, do Moroso, e máis o da Galería da Biblioteca intentaremos revisala para sacar esa madeira que poida ser perigosa. E creo que así contesto a todo. Así que moitas... Sí. É na Pedreira un concreto. Vale, pero non é... De acordo, pois xa mando. Comparación, Sí. Son señores baches que non... Sí. Vale. E na Pedreira? Na Pedreira, xusto na entrada, subida para as casas. De acordo. Ok.